O Polígono Industrial de Espiñeira en Boiro conta cun novo investimento para mellorar a súa rede viaria grazas a unha achega da Xunta de Galicia. O Concello de Boiro recibiu unha subvención de máis de 112.000 euros da Consellería de Economía e Industria para acometer unha nova actuación de mellora no Parque Empresarial de Espiñeira. O importe desta subvención son 112.000 euros, dos cales o Concello vai aportar un 20%, entón, en concreto, a actuación vai a ser de 140.000 euros. E, como digo, vai ser, neste caso, este ano, para mellorar a infraestructura viaria, non? O proxecto, cun investimento total próximo aos 141.000 euros, permitirá renovar o firme principal da vía de circulación da primeira fase do polígono, ademais de repoñer toda a sinalización horizontal. Vaise realizar o asfaltado da entrada do polígono na primeira fase, non só o asfaltado, sino tamén o pintado do firme, non? Este vial é o eixo principal de circulación de acceso ás naves, onde soportan un tráfico frecuente de vehículos pesados e que na actualidade presenta unha degradación significativa. A estrada soporta un intenso tráfico de vehículos pesados, o que provocou un importante deterioro tanto de pavimento como da pintura viaria, polo que esta actuación dará continuidade ás melloras que o Concello ven executando nos últimos anos. A verdade é que estes últimos anos as inversións que se realizaron nel foron unhas cuantías significativas e, a verdade é que dá gusto xa ver ese polígono e xa, íntegramente xa ca superficie casi totalmente construída, non? Isto que vamos a mellorar, os servicios un ano máis do propio polígono. O Parque Empresarial de Espiñeira conta con máis de 324.000 metros cadrados de superficie, unha ocupación próxima ao 90% e arredor de medio cento de empresas instaladas, consolidándose como un importante motor económico da comarca.